En Cambados volve ondear a bandeira multicor. A vila prepárase para a conmemoración do Día do Orgullo LGTBIQ+, impulsando a segunda edición da Festa da Diversidade. Vaise celebrar este venres logo do bo sabor de boca que deixou a primeira experiencia do ano pasado. O ano pasado fixemos a primeira edición, foi un éxito, é algo que nos gustou moito, tanto pola participación como polo significado que esta festa ten, de reivindicativa e de mostrar, a visibilizar que o Concello de Cambados apoia ao colectivo LGTBI. Así que este ano o Concello volve a apostar polos eventos festivos pro orgullo cunha programación pensada para todas as idades. Pola tarde, actividades para a rapazada. Aproveitando o bo tempo que estamos tendo, hinchables de auga, festa da espuma e animación musical durante toda a tarde de 5 a 8 da tarde. Ás 9 do serán chega unha das novidades desta segunda edición, a lectura dun pregón vai correr a cargo de Carolina Smith. Foi a primeira transexual de Galicia que comezou a transición no ano 85, e que despois de ter unha vida moi complicada da cal falará no seu pregón, pois agora está perfectamente asentada. E a continuación continúa a troula cunha festa diversa cunha escolma musical de referencia para o colectivo LGTBI. Ademais, organizarase un bingo solidario en favor de Esmar non á violencia. Si ben, como dicimos, é unha festa solidaria, unha festa que se vai destinar aos que se recaude, do bingo, a Esmar non á violencia, pois hai que agradecerle a Cambados Zona Centro e ao Freud que van a aportar vales de compra para sortear en ese bingo. Todas as actividades desta segunda festa da diversidade son de balde.